Lois Peñanovo representa no nacionalismo galego a outra parte do papel que desempeñaron os seus literatos, fundamentalmente os da xeración Nós e os das Irmandades da Fala. Lois Peñanovo foi un dos coprotagonistas dos feitos máis notables acaecidos na Galicia do primeiro tercio do século XX, tal como o testemuñan as pegadas da súa militancia na Acción Galega, da súa participación na organización das Irmandades da Fala ou da súa loita por conquerir un estatuto para Galicia. Bueno, a primeira referencia que tuve de Luís Peñanovo foi a través dunha conversa con Ánxel Casal na editorial Nós. Ánxel Casal contoume moitas cousas da actuación de Peñanovo naqueles tempos de fundación da Irmandade da Fala coruñesa. Foi un dos seus membros máis salientables. Lois Peñanovo nace no seo dunha familia galega campesiña o 5 de agosto de 1893, no lugar de Rollo, na vila luguesa de Vilalba. Foi o quinto dos 6 fillos do matrimonio formado por Vicente Peña Rodríguez e María Novo Pardo. A súa familia levaba polas rendas o Pazo da Veiga e, aínda sendo unha familia humilde labrega, o seu pai quixo que os seus fillos fixeran carreira. Como tantos homes galegos naqueles tempos, Peñanovo estudia no Seminario de Mondoñedo, facendo 3 cursos de filosofía. Abandona o seminario con 16 anos e cursa por libre o bacharelato reservado no Instituto Xeral e Técnico de Compostela, demostrando ser un alumno sobranceiro e exemplar. Matricúlase por libre na Universidade de Santiago e remata a licenciatura de Dereito en 4 anos, e así como o fillo serodio dunha familia de campesiños, entra na élite de galegos con estudios universitarios. En 1910 pisa Compostela por vez primeira e asiste a un mitin de Alfredo Vicente en Vilagarcía, quedando impresionado pola súa intervención. O impacto que lle ocasionaron as súas palabras foi tal que el mesmo dicía: A súa voz soou nos meus oídos como a liturxia dunha nova relixión. Esa nova relixión sería para el, a partir de entón, o galeguismo. A súa amizade con Porteiro Garea, catedrático da Universidade de Santiago e profesor del, tivo unha importancia decisiva para a súa incorporación ao ideario nacionalista. No ano 1916, instálase na Coruña como pasante do avogado Durán García, abrindo máis tarde despacho propio. Todos estes eventos non lle impediron dedicarse a aquilo que realmente lle apaixonaba, a política, entrando a formar parte das Irmandades da Fala. Lois Peñanovo integrase nas Irmandades da Fala no mesmo ano da súa creación, en 1916. En 1918, en novembro, cando se celebra a Asamblea Nacionalista de Lugo, ele é un dos persoeiros que está redactando ese manifesto polo que o galeguismo pasa a convertirse en nacionalista. Cando morre, en aquel outono, o seu gran amigo Lois Porteiro, el ainda recibe as cartas de pésame de Cabanillas, de Castelao, el porque estaba redactando con Lois Porteiro ese programa, ese manifesto. Era entón xa o principal protagonista das Irmandades da Fala da Coruña, desde o seu cargo de conselleiro primeiro, non había presidente, pero era a principal figura desa Irmandade da Fala máis grande de toda Galicia. Tanto na Asamblea Nacionalista de Lugo, como na segunda de Santiago de 1919, como nas seguintes, a de Vigo, pois Luís Peñanovo vai a estar presente como conferenciante e tamén como participante impulsor dos traballos que ali se realizan. Na Asamblea, por exemplo, de Santiago presenta un traballo sobre os foros, sobre a redención dos foros, que vai a ser o que vai a quedar dentro do nacionalismo galego, marcando as señas de identidade nese tema. Lois Peñanovo era un teimoso defensor da participación política das Irmandades da Fala nos procesos electorais. Aínda así, acata a decisión de non presentarse ás eleccións no ano 1917. Presentouse como concellal ao Concello da Coruña. Naquel tempo ganou con certa abundancia de votos
E despois tive un protagonismo particularísimo dentro do propio Concello, falando por primeira vez en galego. Era unha cousa insólita que naquel tempo se falase en galego nos concellos e noutras institucións, pero el fixo e tuvo grande éxito e apoio popular. A Irmandade da Fala da Coruña concorre ás eleccións do 8 de febreiro de 1920, obtendo unha concellalía para Lois Peñanovo, quen toma posesión do seu cargo por mor de reclamacións presentadas que houberon de resolverse 3 meses máis tarde que os demais membros da corporación municipal. O labor de Lois Peñanovo en relación coa administración pública, neste caso coa administración local, podemos plantexala desde unha doble perspectiva. Por unha banda, como primeiro concelleiro do nacionalismo galego, Lois Peñanovo leva o idioma galego aos concellos. Toma posesión en galego, feito que é resaltado na portada de A Nosa Terra, no número do 25 de xullo de 1920. Na portada, nesa primeira páxina, que chama por primeira vez a celebración do Día da Patria Galega que se acordara na Segunda Asamblea Nacionalista de Santiago, 1919, nun recuadro fala de que dende a perda das nosas libertades non se tiña falado de forma oficial o idioma ata a chegada de Lois Peñanovo como concellal nacionalista. Dentro dese traballo como concellal nacionalista vaise preocupar pola normalización lingüística, polo uso do galego, pero tamén polo uso dos símbolos como a bandeira galega en actos importantes do Concello coruñés. Despois da dictadura, na que é desposuído do seu cargo de concelleiro, intensifica as súas colaboracións en prensa, sobre todo no xornal El Pueblo Gallego. No ano 1929, cando a dictadura está a piques de descompoñerse, intégrase dentro da Orga, movemento de confluencia dos nacionalistas galegos, sobre todo os da Coruña, cos republicáns liderados por Casares Quiroga. Dentro dese republicanismo autonomista da Orga, Peñanovo vai a ter tarefas gubernativas, vai a ser responsable do goberno civil de Sevilla, de Cáceres, de Valencia e tamén gobernador xeral de Extremadura, pondo en marcha o movimento de reforma agraria que levou a moitos braceiros á propiedade da terra. Cando volve a Galicia, colabora activamente na campaña pro Estatuto de 1936, xunto con Alexandre Bóveda e outras figuras do nacionalismo. Significouse sobre todo en libros fundamentais de tipo social, de tipo político, sobre a mancomunidade, etc. E a min, cando cheguei a conocelo personalmente, produciu unha enorme impresión como orador político, como orador de masas. O meu ver foi o mellor orador de masas que existiu no país, moi superior incluso a Suárez Picali, porque tiña unha formación diferente. Era un home que chegaba ao público cunha claridade de exposición, con palabra escollida, ao mesmo tempo asequible, e en realidade, así como Otero Pedraio para min era o primeiro orador literario en Galicia, Peñanovo era o primeiro orador político. Lois Peñanovo compaxinou perfectamente o desempeño do seu posto funcionarial co labor político e mesmamente o exercicio da avogacía coa escritura de libros, folletos e artigos de prensa. No ano 1918, con 25 anos, gana nos Xogos Florais de Betanzos cun traballo sobre o problema agrario de Galicia. Posteriormente, 3 anos despois, en 1921, gana o concurso sobre temas interesantes de Galicia, que estaba financiado polo balneario de Mondariz, e faino co traballo sobre a mancomunidade galega. En ese traballo sobre a mancomunidade galega, plantexa unha alternativa que vai estar válida durante toda esa década. Antes da Segunda República, nos anos 30, aínda o galeguismo sigue falando dese proxecto de mancomunidade que el plantexou como solución para superar
ese marco provincial en que se movía a nivel territorial Galicia. Ao longo da súa vida colabora activamente co mundo periodístico, publicando máis de 119 colaboracións e de 200 artigos escritos en diferentes xornais e revistas. Da súa lectura, pódese deducir o ideario que moveu a súa vida, un home nacionalista galego, republicano e moderadamente esquerdista segundo os contidos ideolóxicos da época. O nacionalismo é unha afirmación. A afirmación da existencia propia é unha creación. A creación do pensamento propio. É unha acción. A acción complementaria do pensamento. É, pois, sempre un amor expansivo e creador como todos os amores. Final dos anos 20, como redactor del Pueblo Gallego, escribe centros de artigos nos que analiza, en moitos deles, a realidade de Galicia desde distintos ámbitos, económico, social, político, cultural, pero tamén analiza a situación internacional nos Balcanes, a gran crise dos anos 30 bélica, a gran depresión económica de 1929, etc. Na doble perspectiva, a que antes aludín, tamén podemos falar do papel de Luís Peñanovo como funcionario da administración local. No ano 1926, gana as oposicións para traballar no Concello de Vigo, no que chegará a ser xefe de fomento. Posteriormente, en 1929, gana a oposición e pasa ao Concello de Sada como secretario. E xa no ano 1936, en abril, gaña a oposición de secretario do Concello de Lugo, posto que perderá polo expediente instruído despois do levantamento militar do 18 de xullo. No ano 1994, un grupo de funcionarios e funcionarias de administración local constitúen a Fundación Lois Peñanovo coa finalidade de contribuir á extensión do uso da lingua galega nos procedementos administrativos na nosa comunidade, en lembranza dun funcionario exemplar que fixo da súa traxectoria vital, política e intelectual unha constante na defensa dos intereses de Galicia. A fundación que leva o seu nome e que nós creamos hai exactamente agora 10 anos pretendía recoller o espírito da tradición do galeguismo máis lúcida referida á materialización da lingua galega. A lingua galega na administración era unha mera quimera no ano 36, no Estatuto do 36, non o é no Estatuto do ano 81, pero, sen embargo, parécenos que o desenvolvemento normativo que tivo o Estatuto actual non ten nada que ver en absoluto coa claridade, coas conviccións xurídicas que tiñan os anteriores proxectos respecto á función pública e á lingua galega. De aí que ese espírito nos quixémolo recoller coa creación desta fundación e para eso os premios que anualmente se veñen concedendo teñen como finalidade animar un proceso de regaleguización das administracións públicas. Digo de regaleguización porque, lóxicamente, son institucións públicas galegas, nacidas, emanadas dun Estatuto de Autonomía galego. Sen embargo, esas administracións non están tinguidas de galeguidade lingüísticamente ou culturalmente como era o pensamento de Peñanovo e que nós, sin ánimo de patrimonializarmos a ninguén, quixemos recuperar, e aí están todos os premios que se foron concedendo ao longo destes tempos, personaxes tan entrañables como queridos, xa desaparecidos, como Daniel García Ramos, magistrado, que fixo posible que en Galicia se dictasen máis sentenzas en lingua galega que noutras nacionalidades con lingua propia, ou o outro magistrado tamén desaparecido, Orencio Pérez González, que seguiu o exemplo do amigo Daniel García Ramos. Pero é que non nos quedamos só na relación coa lingua,
tamén, dende a Fundación, intentamos recuperar personaxes vinculados a esa tradición galeguista e que sen eles sería difícil contemplar ou comprender unha administración pública integrada nas coordenadas, na filosofía, na antropoloxía do país. Recentemente fixémolo con Arturo Noguerol, outro secretario de Concello, tristemente, lamentablemente, desaparecido nos acontecementos trágicos do ano 36, como tamén o fixemos con Ramón Cabanillas, que foi secretario do Concello de Mos, no momento foi accidentalmente secretario en Redondela e tamén en Moaña. Son figuras todas elas que dignifican a función pública e, sen embargo, a meirande parte daqueles políticos que teñen nas súas mans a posibilidade de humanizar as administracións, de reintegrar as administracións á historia, non o teñen feito e nos consideramos que recuperar ese patrimonio humano que estivo no seu día integrado na administración pública é máis que unha necesidade, un obxectivo para empezar a legitimar as nosas institucións dende o punto de vista histórico. A dignificación da lingua galega é un dos obxectivos da Fundación Lois Peñanovo. Queremos, pois, facer nosas unhas palabras de don Ramón Otero Pedrallo pronunciadas en Buenos Aires en 1940. Que xa o ser galego non é ceibar a turuxos, nin comer carne de porco, nin sacar a chaqueta para bailar debaixo os carballos, senón que ser galego significa algo moi fondo, moi prudente, moi fino, que é difícil ser galego, porque ser galego é unha obra de arte, ser galego é por enriba de todo